son a xente F. As miñas habilidades son a creación de produto digital e a dinamización. Son a xente I. Eu engado a crítica realista e o tesón no traballo. Son o xente B. E a miña aportación ao equipo é a tranquilidade e o bo facer. Eu son a xente S. As miñas afoutezas son o dominio da competencia lingüística e a coordinación.